Queixos Feijóo nace no ano 1949 da man de Amalia, que era unha prima carnal da miña bisaboa. Naquela época, en España, despois da posguerra, nace dunha maneira moi humilde, con 3 lareiras, ubicadas en unha onde nos encontramos, e as outras dúas no concello do lado, en Ramirás. Os valores de Queixos Feijóo, como ben reza no noso logo, no noso eslogan, son tradición, calidad e artesanía. Tradición porque mantemos esa tradición que no seu día Amalia iniciou, artesanía porque sigue sendo un produto que facemos e elaboramos prácticamente todo a man, e calidad, pois eu considero que ao manter intactos as dúas primeiras premisas, a terceira ben innata, ben da man das outras dúas. En Queixos Feijóo a xornada laboral comeza, a verdade, que cedo. Comeza cedo porque, como suele dicir o refrán, que a quen madruga Deus lle axuda, pois ás 5 da mañán empezamos a pasteurizar o leite que previamente chegou á industria o día anterior. Para Queixos Feijóo, formar parte da gran familia de Galicia Calidade significa primeiro prestigio. Prestigio en Galicia,